Pouquinho a pouco, xente de Vedra, fomos chegando ao final do noso primeiro pase. Que nadie se mova do sitio, que nos queda a última canción. Cando acabamos despois da canción, corredemos todos para lá, pero ahora que nadie se mova do sitio. Julio, non deixe nada atrás, que ti olvidaste. E pon usted os pantalóns, oístes? Que ande na puxaste o da cantante, o de Lucía. Se acéntrate, pon usted, aí está. E anda cousa, atención, vamos a facer unha das cancións máis importantes e máis fermosas que se fixeron na historia da música. Nos anos 80 e pico xuntáronse varios artistas norteamericanos, os máis importantes daquelas datas, para facer esta canción e con ela recaudar fondos para combatir a fame de todos os nenos en África. Por eso o primeiro que queremos é que veñades todos os nenos que están na festa, todos os nenos, por favor, subid arriba do escenario. Ponemos así, máis bengalas arriba, máis